minuto antes de esto. Moi bo día a todos e a todas. Vamos dar comezo a roda de prensa. Gracias por acudir, como sempre, a esta convocatoria. Bueno, pues hoxe estamos aquí basicamente para dar conta das axudas do proxecto que o Concello de Pontevedra, desde dúas áreas en concreto, a Concellería de Promoción Económica e Turismo e a Concellería de Desenvolvemento Sostible, xunto coa Tenente da Alcaldía, pois presentamos a convocatoria da Secretaría de Estado de Turismo do Goberno de España, do Ministerio de Industria, para optar a unha parte dos fondos Next Generation da Unión Europea destinados a potenciar e a crear plans de sostenibilidade turística en destino, que como se chama a convocatoria. O objetivo desta convocatoria do Goberno de España, deste plan, é potenciar dentro da estrategia turística española, potenciar destinos turísticos sostibles, destinos turísticos que aposten pola posta en valor de recursos e de atractivos que teñan que ver co desenvolvemento sostible, que teñan que ver co medio ambiente e que, por tanto, teñan, ademais de potenciar o turismo, a doble función de contribuir a esa gran estrategia europea de regeneración ambiental de espacios verdes urbanos, de regeneración da costa, neste caso, de posta en valor de recursos litorais, xunto co propio goberno galego. O Concello presentou hai 2-3 meses aproximadamente, presentou a documentación dentro do prazo que o Ministerio estableceu e esta semana, por iso hoxe estamos aquí, a semana pasada, celebrouse a xuntanza que as bases establecen entre o Goberno de España, a Secretaría de Estado de Turismo e a Xunta de Galicia, neste caso a Vicepresidencia Primeira do Goberno Galego e Consellería, como saben, de Presidencia, Xustiza e Turismo. Esa xuntanza, por tanto, estaba na representación da Consellería da Secretaría de Estado de Turismo e estaba tamén a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, en representación da Xunta de Galicia, ademais dos concellos que pasamos, digamos, e diputacións que pasamos a primeira criba que se fixo destes proxectos. Nesa xuntanza, o Concello de Pontevedra expuxo o seu plan, que resumiremos aquí brevemente, e, bueno, pues, tivemos a feliz noticia ao longo da fin de semana de que tanto o Goberno de España como a Xunta de Galicia valoraron positivamente a proposta do Concello de Pontevedra e, por tanto, estamos seleccionados xa para recibir este financiamento como dentro destes plans de sostenibilidade turística en destino. A partir de agora, que queda? Bueno, pues unha vez que xa sabemos que vamos ser beneficiarios desta axuda, queda concretar exactamente o importe. Pontevedra é a única cidade de Galicia que conseguiu optar e que vai poder optar a unha axuda deste tipo. Somos tamén, dentro da valoración inicial que fai o Goberno galego, que ten unha proposta de asignación económica maior. Estamos falando de que para Galicia se contemplan 14,6 millóns de euros, dos cales Pontevedra está proposta para recibir 2 millóns de euros, sendo, como digo, das 9 actuacións seleccionadas, sendo que máis cartos ten propostos inicialmente. Quere decir isto que esta vai ser a cantidade final? Non, vale? Porque é a proposta inicial que se fai despois desa reunión. Agora, o Ministerio de Industria e o Goberno de España teñen que valorar as propostas, teñen que tomar a decisión definitiva sobre cales van ser os proxectos que se van a asignar, sobre todo naqueles que poda haber alguna dúbida porque haxa diferentes valoracións ou discrepancias entre o Goberno galego e o Goberno de España, como é o caso de Pontevedra, e finalmente asignar as cantidades finais. Vale? En todo caso, o primeiro manifestar o noso agradecemento tanto á Xunta de Galicia como ao Goberno Central por este apoio e a nosa satisfacción, evidentemente, por saber que imos recibir unha suma importante de cartos para esta actuación que coñeceremos con un importe exacto, esperemos que nas próximas semanas. Que contemplamos dentro do plan de sostenibilidade turística? Bueno, un objetivo fundamental que é derivar ou evolucionar o modelo de cidade, empatar o modelo de cidade que ten Pontevedra con algo que temos pendente, non? Que é convertir a Pontevedra nun destino turístico sostible, como dicía hai un momento, non? Incorporar, por tanto, esa dimensión turística ao modelo de cidade e, sobre todo, aproveitar un potencial que ten Pontevedra, que convertir a Pontevedra
no referente do turismo urbano, verde e sostible. Por qué? Por algo que dicimos en moitas ocasións. Temos algo que non ten prácticamente ninguna outra cidade española, que é espazos naturais e espazos verdes, como a Xunqueira de Alba, como a Ribeira do Río Lérez, como os Gafos, cando estea completamente recuperado, ou a propia Ría de Pontevedra, absolutamente no centro da cidade. Prácticamente ninguna outra cidade española pode dicir que a 5 minutos camiñando do centro ten espazos naturais protegidos como estes que acabo de sinalar, e que ademais de ser espazos naturais, está traballando a Consellería de Turismo, ten que ser postos en valor como recurso turístico, non? Bueno, o proxecto que presentamos, logo a Consellería de Turismo tamén falará da participación do sector privado, contemplaba un investimento de máis de 5 millóns de euros que, bueno, pues, evidentemente un macroplan que terá que ser desenvolvido con esta axuda e con outras que podan vir no futuro, cunha serie de eixos que se corresponden tanto coas estrategias do Goberno de España como da Xunta de Galicia para o turismo e para a recuperación de espacios verdes, e que podemos resumir en transición verde sostible, mellora de eficiencia enerxética, transición digital e competitividade, non? Cunha serie de actuacións que comportan obras, comportan investimentos das dúas concellerías que sinalaba ao principio, da Consellería de Desenvolvemento Sostible e da Consellería de Medio Natural. Pola parte que toca de Medio Natural, e logo Joy, da Consellería de Turismo, falará das da Consellería de Turismo. Bueno, pues cabe destacar, en primeiro lugar, a restauración ambiental de espacios fluviais, un objetivo moi claro, que saben que ten esta Consellería, que ten este Goberno, que é a renaturalización do río dos Gafos no centro da cidade. É un proxecto que se está desenvolvendo, no que se está traballando desde hai tempo, que dixemos desde o principio que requeriría o financiamento por parte de outras administracións, porque é un proxecto ambicioso, de tempo, que será desenvolto en fases, e, bueno, pues aspiramos dentro deses cartos que se nos podan destinar para recursos turísticos neste plan, bueno, pues poder destinar unha parte disso. Ademais disso, está toda a reactualización da ribeira do Río Lérez, fundamentalmente no que se refire á eliminación de especies invasoras, tanto de fauna como de flora, e á consolidación desa ribeira. Falamos tamén de construcción de novas sendas fluviais, de novas sendas peonís que discurran paralelas aos ríos. Para isto, pues, se pode conectar o centro da cidade os parques forestais recentemente desenvolvidos polo Concello, ademais de crear outras. Un proxecto prioritario e os que vai ser especialmente tratado nos cartos que recibamos esta convocatoria, a Vía Verde, a continuación da Vía Verde do Salnés hasta Pontevedra. Tamén temos falado disto en outra ocasión, pero esa prolongación da Vía Verde que agora mesmo rematan Portas, que vai de Vila García a Portas, e que nos queremos extender desde Portas hasta a estación de Pontevedra para no futuro conectala co que poda ir de Pontevedra a Arcade cando se decida o futuro da Vía Vella do ferrocarril. No caso noso concreto, estamos falando do treito de Pontevedra, do término municipal de Pontevedra, por tanto, da estación de ferrocarril hasta o límite co Concello de Barro. Bueno, pues intentaremos encaixarlo tamén dentro desta actuación. E, por último, desde o punto de vista da Consellería de Desenvolvemento Sostible, tamén hai un proxecto que está prácticamente culminado, e no día de hoxe que está o máis culminado, que é a adquisición do convento de Santa Clara. Dentro do convento de Santa Clara, unha parte importante, ademais do edificio, é a zona verde anexa á Praza de Barcelos, e tamén con este plan esperemos, insisto, sabendo que haberá que axustar sobre eses casi ou máis de 5 millóns de euros que se pediron para o que nos deon, pero tamén se pretende poder ir encauzando xa a posta en valor desa zona. Pola miña banda nada máis, e paso a palabra á Conselleira de Turismo para que explique os proxectos que teñen que ver coa súa área. Bueno, bo día a todos e a todas. Grazas, Iván. A verdade é que hubo a ser moito máis escueta porque encargouse de tarefa de explicar todo o plan de sostenibilidade. Quería empezar por algo que dixo antes Iván, que era a participación. Ata 2 reunións tivemos, tanto Iván como eu, con diferentes asociacións empresariales e autónomos e autónomas da cidade. Dende a Viturga, Progabe, AEMPE, AGE, OEMPO, diferentes autónomos e autónomas que a realidade é que máis tarde fixeron sendas cartas de apoio
que se presentaron tamén co plan de sostenibilidade. Así que a Universidade tamén foi outro do xente social que estivo con nos nestas mesas de participación e que a verdade deron moitas ideas e axudou moitísimo a elaboración deste plan. En canto a Consellería de Turismo hai diversas actuacións que paso, vou a nomearlas, pero vou a explicar alguna, a non ser que querades facer alguna pregunta despois, de forma así moi xenérica. Primeiro, dentro da mellora da eficiencia enerxética, todos os descontaminantes e sistemas de calefacción eficientes para terrazas. Como dicía antes Iván, esta aposta deste plan de sostenibilidade turismo, pero é turismo sostible, temos que botar o resto, todo o que se refira á sostenibilidade, non? De aí todos os descontaminantes. Posta en marcha dun programa para a colocación de toldos que absorban CO2 en locales de restauración e infraestructuras propias do Concello. Se non recordo mal, ademais esta foi unha idea que no seu momento tamén se deu nestas mesas de participación por parte do ENPO, non? Marketing digital, redes sociales, app, realidade aumentada e sinalización, algo que casi nos exixen desde moitísimas asociacións, esa sinalización de diferentes puntos de interés turístico na cidade, non? E ademais a accesibilidade universal aos produtos turísticos grazas ás novas tecnoloxías, algo no que estamos a traballar, dende a pandemia moitísimo máis, pero que evidentemente hai que seguir a traballar, non? Observatorio turístico. A verdade, cando me deron esta idea, pois dixense así, sin pensarlo moito, porque é necesario ese observatorio turístico, non? É necesario que teñamos máis datos dos que dispoñemos agora para poder seguir traballando e para poder seguir traballando nunha liña como queremos traballar no Concello de Pontevedra, non? Para maior coñecemento non solamente dun número de turistas que podan pasar pola oficina do Visit Pontevedra, senón para que tipo de turista existe na cidade xa agora e a que tipo de turista témonos que dirixir. Envellecemento do casco histórico. Iván falaba de ese turismo verde, ese turismo sostible que temos a sorte de ter no centro da cidade, pero non podemos olvidar o noso casco histórico, non? Actuacións de mellora do entorno urbano, por exemplo, acondicionar espacios privados da zona histórica para uso turístico, algo que sucede en outras cidades de España. Puña de exemplo nestas mesas que fixemos de participación, Córdoba, non? Cos patios interiores, nesa liña se traballará, non? Nesta actuación. Actuación de fan trips, blog trips e ferias virtuales, algo que xa se comenzou a traballar neste ano e que é unha das actuacións previstas neste plan. Formación para o sector turístico e plan de destino. Formación, outra das patas do banco que nos están a reiterar sempre, a solicitar todas as asociacións cada vez que temos a oportunidade de falar con eles, non? Programa de formación destinado ao personal que traballe no sector turístico de cara a mellora da súa capacitación. Algo que empezamos de forma moi somera, por exemplo, con formación en visitas guiadas a persoal que estaba nos hoteles, pero que temos que profundizar neso. Rutas turísticas de carácter histórico. Organización dun programa de rutas turísticas de carácter histórico que recorran o centro da cidade. Carácter histórico, social, artístico ou paisaxístico, sen olvidar os xardíns da cidade, non? Por tanto, potenciar o patrimonio inmaterial da cidade, algo tamén do que falaba antes Iván. Pontevedra, capital gasto. Eu aquí, sabedes que estamos a traballar na Consellería de Promoción Económica e Turismo e potenciar Pontevedra como unha cidade capital, unha cidade que ten que ser dentro de Galicia o xerme de unha cidade con turismo gastronómico, un capital do turismo gastronómico. Nesta iniciativa que se comenzamos e que estamos a traballar, o último evento que se fixo este fin de semana con mestizaxes, verdadeiramente era algo fundamental que estivera dentro da actuación deste plan de sostenibilidade. Potenciar o turismo gastronómico, como dicía, convertir Pontevedra nun referente, que non me saia desa palabra, referente, impulsar sectores turístico, hostelero e a industria da alimentación, non solamente a hostelería, o produto noso, o produto, visibilizar o prestixio da calidade dos produtos locales e impulsar os produtos de kilómetro cero, non?
E por último, o funcionamento do ente xestor, creación dun ente xestor de destino con persoal cualificado, non? Obxectivos: poñer en funcionamento un ente xestor do destino turístico, xestionar e implementar acciones do plan de sostenibilidade turística, mellorar a calidade de destino a través de planes distintivos e crear algo moi importante, que tamén nos estaban a solicitar, un manual do inversor para que se creen novos negocios turísticos. Por a miña parte nada máis, porque además estou pasando moitísima por está un pouco densa. Demais. Vou deixar paso a Tenente Alcalde e despois estamos para calquera pregunta que queira facer. Bueno, pues, despois desta explicación tan intensa dos meus compañeros, tampouco queda moito que decir. Eu vou falar un pouco máis menos de xestión arreba deles e máis arreba con unha forma fantástica e un pouquinho máis de política. Que supón estas axudas? Bueno, supoño que Europa pensa en Pontevedra e Pontevedra pensa en Europa como un mercado turístico no que xa estamos, pero que temos que estar moito máis. Vense repetindo, e por tanto parece que algo así xa cansino de que estas axudas europeas son unha oportunidade, pero que en realidad son unha oportunidade, probablemente a maior oportunidade da historia de España de mover cantidades de cartos e que permitan transformar este país e facelo avanzar en moitos séculos, no eido das infraestructuras, por suposto, pero tamén no eido dos servicios, sobre todo buscando mellorar o respeto ao medio ambiente, o desenvolvemento sostible como un elemento fundamental tamén da actividade económica e, por outra parte, o sector turístico. E os socialistas queremos que esta oportunidade non pase de largo por Pontevedra e neso empeñamos o noso traballo e o noso esforzo. Un traballo e un esforzo que eu quero agradecer aos meus compañeros porque, ainda que aquí o resumiron en poucos minutos, foi un traballo denso, de meses, buscando alternativas, oportunidades, buscando as mellores solucións para Pontevedra. Estes millóns de euros que conseguimos supoñen a confirmación de que do esforzo que se está facendo dende o Grupo Socialista para que Pontevedra conte tamén nese reparto de fondos que van a vir de Europa e, por tanto, se aproveite desas oportunidades que estes fondos van a supoñer, ¿no? E o desenvolvemento sostible, o respeto ao medio ambiente, a profundización do turismo como elemento da actividade económica son eixos fundamentais que nós vimos intentando fomentar desde o minuto 1 no que chegamos ao goberno. E nesa liña seguimos. Nós nos propuxemos poñer a Pontevedra no mapa de España, no mapa de Europa. Nós indicamos que faríamos todos os esforzos necesarios e utilizaríamos toda a nosa capacidade de influencia ali onde fose necesaria para que Pontevedra contase e nese esforzo estamos. E creo que hoxe en día es para estar satisfeitos de que ese esforzo empece a dar frutos en este caso con estos fondos. E quero recalcar tamén un elemento fundamental nesta historia que son as sinerxias. E a sinerxia significa a colaboración. Cando as administracións somos capaces de colaborar, de poñernos de acordo, de aparcar diferencias, de traballar en unha única dirección, é máis fácil conseguir os objetivos. E neste caso hai que valorar que as administracións, tanto central como autonómica e a administración local, funcionen dentro desa sinerxia necesaria para avanzar e iso nos permite que Pontevedra dispoña hoxe dun elemento, dunha ferramenta para avanzar un futuro moi importante. Pero esperemos que non sexa única. Nós vamos a seguir traballando e, como digo, utilizando toda a nosa capacidade para influir para que estes fondos europeos tamén poidan alcanzar outras áreas que permitan seguir diseñando a Pontevedra que todos queremos diseñar, unha Pontevedra que sea un referente, pero que ten que ser todavía moito máis referente, que é coñecida, pero que ten que ser todavía moito máis coñecida, e que ten que ser en Europa ese referente necesario de cidade a
amable, de cidade sostible, de cidade gastronómicamente apetecible para que os europeos e as europeas a teñen en conta a hora de trazar os seus viaxes, porque eso tamén significa impulso á actividade económica, diversificación desa actividade económica e crecemento da nosa cidade e beneficio para todos os vecinos e vecinas, que é o que buscamos desde o Grupo Socialista e desde o Goberno do Concello de Pontevedra. Por tanto, insisto en felicitar os meus compañeros porque sei o traballo que van facendo e o que toca é esperar que os cartos cheguen canto antes e poñamos a traballar para o ben dos ciudadanos de Pontevedra. E se hai preguntas, contestan as eles. Sí, eu quería saber, porque este proxecto de para o Ibar, imagino que estarán valorados na presentación que presento o plan. Se imagino que o campo, a Senda Verde, Santa Clara, non sei se me quedan 4 millones de euros ou 5, como para empezar. A Senda Verde, por exemplo, 1 millón de euros a valoración que... La Vía Verde. Perdón? La Vía Verde. La Vía Verde. É 1 millón de euros, os gafos, o proxecto en total temos falado no seu momento, non? Cando estea rematado teremos a cantidade exacta, pero Canto presentado neste proxecto? o que fai o Concello ao final é unhas estimaciones de 8 10 millóns de euros. Neste caso para a Vía Verde o que contemplamos en total, como se decía, é 1 millón de euros aproximadamente, e no tema dos gafos o que estábamos pedindo era unha cantidad parecida que vai no EBUSI, en torno aos 600.000 euros, sendo conscientes unha cuestión, por iso tamén lle damos máis prioridade a isto e non a outro proxecto. Ese tramo da Vía Verde encaixa perfectamente coa estrategia tanto da Xunta como do Goberno Central, porque recuperación, conexión entre concellos, recuperación de marxes de litoral en sentido amplio, non só a primeira liña de mar, e é unha actuación que é dificilmente encaixable noutro tipo de convocatorias. A naturalización, o destape do río dos Gafos, encaixámola dentro das solicitudes na medida na que é unha afluente da ría de Pontevedra e do Lérez e demais, pero digamos que dentro das condicións que tenga subvención e que tenga axuda non encaixa tan ao 100% como a Senda Verde, e ademais é unha actuación que é susceptible de ser financiada, por exemplo, nas axudas propias que ten a Xunta de Galicia, que tamén o pediremos aí, para a naturalización de ríos, en fondos europeos que teñen que ver posteriormente específicamente para a regeneración de zonas verdes en entornos urbanos, para a loita contra o cambio climático. É dicir, é unha actuación que é susceptible de ser financiada con outras axudas, pero que, tampouco quixemos deixar a oportunidade de poder contemplar esta, non? Pero se destinaron na previsión inicial máis cartos a esa Vía Verde, no sentido de que é a oportunidade de financiar basicamente esta. Hola, Iván, son Serafín. Sí. Nada, unha pequena dúbida e unha solicitud aí. O tema da renaturalización dos gafos, canto se vai a asignar finalmente ese contrato ou convenio con COA? Pois tería que estar asignado antes de que remate o ano. O convenio está prácticamente redactado, hai que pulir algunhas cuestións técnicas que nos indican os servicios técnicos do Concello, pero teríamos interese en combinación antes de que remate o ano. E a outra cousa, o tema da Vía Verde, poderíanos explicar un pouco máis en que consiste, porque eu ainda non a vexo. Decías que sería desde a estación a estación de ferrocarril de Pontevedra ata o límite con Barro. Por onde transcorrería e en que consistiría? Bueno, a ver, primeiro, unha aclaración de concepto. Vía Verde en sentido estricto, por eso tamén o empeño financiado con cargo a este programa, porque logo para as vías verdes de verdade hai cartos do ALIF, hai cartos de outro tipo, non? Unha vía verde en sentido estricto como a que se fixo de Vila García ata Portas, que é aproveitar un trazado antigo do ferrocarril para construir unha senda pequena. Desde Portas hasta Pontevedra non temos vía vella do ferrocarril, porque o treito antigo da vía foi aproveitado para construir a nova. Hai únicamente 2 desvíos, na Portela e en Portas, pero que se utilizan para o tráfico de mercadorías e incluso para alguna parada que ainda ten algún servicio regional de Renfe para viaxeiros.
Despois, como sabes, si hai unha vía verde de verdade tamén, a que se leva falando moito tempo, que é a que vai da estación de Pontevedra hasta Arcade, que aí si temos treito vello da vía do ferrocarril en todo o percorrido, e si hai intención por parte do Concello de poder aproveitalo para facer unha vía verde. Isto tamén o temos comentado, non está concretado iso aínda porque o Adif, particularmente Renfe, están todavía valorando se esa vía vai ser aproveitada para o corredor europeo de mercadorías, o corredor atlántico de mercadorías, que, bueno, pues nestas semanas está avanzando xa nunha proposta definitiva, e se, por tanto, se pode desmontar ou non se pode desmontar esa vía, falando claramente. Con eses dous proxectos, nós o que nos atopamos hai un ano é que, tendo dúas vías verdes tan próximas, era inconcebible non unidas e non ter unha senda de unir algo por unha parte por vía verde, outra parte que non é técnicamente existe unha vía verde entre Vila García e Arcade. Saben ademais que Vigo está traballando na extensión da súa cara a Redondela, non? Que no futuro incluso se podría conectar con Arcade. Por tanto, aí o que plantexamos é unir esas dúas vías verdes, a que xa está feita e a que se fará, espero, nun futuro, unilas a través de, fundamentalmente, camiños e sendas preexistentes. Cal é o camiño e senda preexistente fundamental que temos aí? O Camiño de Santiago, que percorre nunha boa parte do treito, percorre casi paralelo á vía do tren. Noutras zonas temos camiños forestais que poden ser aproveitados tamén para ir o máis perto posible da vía do tren, conectando Pontevedra con Arcade. E no caso concreto o que se presenta aquí está o treito urbano de Pontevedra. De aí o Camiño de Santiago non nos vale, porque escurre lonxe da vía do tren prácticamente todo o termo municipal, salvo Caratomeza, e porque ademais, bueno, pues, estamos en un entorno puramente urbano. Que planteamos aí? Planteamos unir desde Barro, de Barro a Xunqueira de Alba, a Médico Ballina, diría a senda polo Camiño de Santiago, fundamentalmente. Despois temos que pasala de Médico Ballina a Ponte Vello do Ferrocarril sobre o río Lérez, a altura da praia fluvial. Aí hai dúas opcións concretadas en función dos cartos que teñamos, non? Se técnicamente podemos aproveitar o túnel medio do ferrocarril, pero sabendo que na parte norte está tapiado, que temos que algún xeito de acceder a él desde a superficie, senón polo camiño que temos máis próximo ao Mosteiro, baixar a Ponte Vella do ferrocarril. Cruzar a Ponte Vella e primeiro pegado ao río Lérez, despois atravesando a zona de Tafisa, subindo a senda que xa temos en Valdecorvos neste momento polo regato de Valdecorvos, cruzamos a rúa, baixamos a Ernesto Caballero, urbanizaríase esa traseira de Ernesto Caballero entre os edificios de Ernesto Caballero e a vía do tren, saímos á pasarela que xa está urbanizada, continuamos pola nova pasarela pendente de urbanización, accedemos aos xulgados e desde os xulgados baixamos a finca tamén municipal que está na traseira da estación de ferrocarril. Eso sería o que estaría contemplado dentro deste millón de euros para o que se pide financiamento. E que por aí, por tanto, xa comentaremos no mercado. Vale, perfecto. O sea, que tamén se incluiría esa reforma do vello viento do ferrocarril no Temporreiro, esa que está aí pendente de... A obra non, incluiríase o viaducto do ferrocarril dentro deste proxecto, que pasa que a obra en concreto de restauración do viaducto do ferrocarril está nos fondos de UCI, xa temos proxecto específico e eso se vai a restaurar unos 200.000, 160.000 euros dos fondos de UCI. Está pendente de execución simplemente de recibir o permiso da DIF neste momento para poder executar a obra. Eu teño unha dúbida, o montante total do plan, esos 5 millóns e pico de euros, non? Creo que dixeche. Sí. Comentache que non se sabe exactamente canto vai a recibir Pontevedra, porque eso van a decidir as dúas administracións. Son as administracións as que van a elegir os proxectos concretos dentro dese plan ou as administracións van a dar un montante global e o Concello elige que os mete? Efectivamente. O Goberno de España agora, o Goberno de España coñece a proposta da Xunta de Galicia, non? Que saiu deste fin de semana, que veio entre eles se puxeron de acordo, valoraron cada un con X puntos que tiñan os diferentes proxectos. Pontevedra foi o máis valorado, pues, hai dúbida de que vai recibir asignación económica, e aparte, pues, a Xunta fixo público onte, creo que foi, que o que propuña era 2 millóns de euros para o caso de Pontevedra. Pero claro, 2 millóns de euros deses 14,9 sobre 9 proxectos nos que as dúas administracións están de acordo.
É certo que agora a Xunta ten que presentar o seu proxecto definitivo ante o Ministerio de Industria, e o Ministerio de Industria sobre eso pode facer tamén variacións, podería incluirse algún proxecto que quedou aí, en fin, próximo a financiarse ou non, que por tanto eses 14,9 millóns de euros teñan que ser repartidos de outro xeito. En todo caso, a variación non debería ser moita sobre esta cantidade, porque é certo que a convocatoria establece que o mínimo, o proxecto mínimo que un pode presentar é de 1 millón de euros, e as actuacións teñen que estar entre 1, 2, 2,5 millóns de euros. Por tanto, estamos dentro do espectro que nos exixe a convocatoria. Tendo a máxima puntuación, pero que nos baixa a 1 millón de euros, entón, bueno, rondando eses dous que nos propoñen, sabendo que non é unha cifra definitiva que se pode minorar ou aumentar, ¿no? Pero sabemos máis ou menos o marco no que nos xogamos. Eles danos unha cantidade e nos reasignamos entre os proxectos que nos presentamos, salvo que nos sinalen que algún non cumple, pero pola puntuación que vimos, cumplirían todos. E cales serían esas prioridades para Pontevedra? Se dan 2 millóns de euros, bueno, que se faría con esos 2 millóns de euros? Deixame, Alfonso, que cando sepamos os cartos específicos, decidamos Pero se está decidido que proxectos... Bueno, hai, por exemplo, no caso de medio ambiente, acabamos de decir unha cousa clara, que había ver que se hizo financiar por aquí, non va a poder financiar, o proxectos bajos probablemente se financia por todo, e aparte o proxecto vai levar máis recorrido. Ahora, a prioridade exacta non está feita porque temos que ter exactamente a cantidade e a partir de aí priorizar unhas cousas e está claro. Cando seña así, cando sepamos, convocaremos os de novo, nos diremos exactamente que queremos financiar todo isto con esta axuda. Perfecto. Mais preguntas? Sí, vale. Comentabas o tema da parcela sobre a pasarela do día do tren que está sen urbanizar. Hai novidades? Bueno, exacta ninguna. Esa parcela está proxecto feito, a intención é financiala con cargo ao convenio que temos con Cidade de Pontevedra coa Diputación de Pontevedra. O proxecto está cifrado en 500.000 euros e bueno, neste momento que estamos é co trámite administrativo para poder imputalo a ese convenio coa Diputación. Gracias. Nada. ¿Más cuestiones? ¿No? Nada. Pues mil gracias. Gracias.